Benvidos e benvidas á primeira edición de Onda ODS O Futuro é Teu, o primeiro concurso radiofónico interinstituto sobre os obxectivos de desenvolvemento sostible. Estamos seguros de que xa coñecedes os 17 ODS, os obxectivos establecidos hai 10 anos por 190 países da ONU para construir un mundo mellor, máis xusto e máis sostible. Pero co proxecto Onda ODS queremos achegarnos a estes temas dunha forma diferente, a través deste concurso radiofónico onde a diversión e o coñecemento van da man. Pero antes de empezar coas probas, explicámosvos como funciona a competición. Estamos agora na primeira fase, que se desenvolverá en 4 comunidades autónomas: Galicia, Cataluña, Madrid e Andalucía. En cada territorio, 4 institutos competirán entre sí ata que só quede un por comunidade. Os 4 gañadores enfrontaránse na gran final estatal, onde coñeceremos o primeiro instituto vencedor do Onda ODS O Futuro é Teu. Hoxe arrancamos co primeiro enfrontamento, pero antes de empezar, permitide que me presente. Eu son Toño Casais, director de Radio Neria, a Radio Municipal do Concello de Corcubión, e serei o encargado de conducirvos a través das probas que se desenvolverán durante os 3 programas que conforman esta fase territorial deste concurso Onda ODS O Futuro é Teu. Desde Estrada, en Pontevedra, temos a Pablo García, o noso compañeiro de Radio Estrada, que está acompañando o equipo do Instituto do IES en García Barros, formado por 3 alumnos, por Dani Pereira, por Manuel Luzao e por Luciana Andrade. Bueno, Pablo, que tal? Como estades? Hai nervios pola estrada? Estades listos para o concurso? Contanos. A ver, falanos algo de quen forma parte do vosso equipo. Bueno, pois eu achégome por aquí. A verdade é que sí, que están nerviosos. Eu pensei que iban a estar máis relaxados, fixeron un grandísimo traballo preparando o concurso e agora están xa nerviosos, están debecendo por comezar o concurso e a ver que pasa, poñer aí todos os coñecementos que foron adquirindo sobre os ODS e a ver que pasa. Como están os representantes? A ver como que se xoga aquí, a ver que sacamos el limpo. E desde Fene, na Coruña, tamén temos os outros 3 participantes do IES de Fene, acompañados por Ana Santiago, compañeira de Radio Fusión. Hola, Ana, a ver como vai todo por Fene. Xa sodes uns expertos en... Uns máis que expertos. Eu creo que nos van dar un repaso a todos. Un repaso impresionante. Casi me dá medo esta responsabilidade de estar aquí con este equipazo. O equipazo do IES de Fene. Temos 3 diante da cámara, pero estuveron traballando toda a clase, todo o terceiro da ESO do IES Fene estivo currando para este concurso e apoiando aquí a José Roque Díaz Iglesias, Martina Vilasuso e Eduardo Ramos, que van a ser quenes representen ao centro, pero foi un traballo colectivo. E, bueno, espero que o disfrutaran, porque sei que traballaron e que así que, compañeros da estrada, ao loro, que en Fene hai rival, Perfecto, pois entón temos a Dani, a Manuel e a Luciana desde Estrada e a Roque, Martina e Eduardo desde Fene. Estades listos e listas? Estades? Sí. Pues vamos alá. Agora sí, comezamos coa primeira proba, o tempo nas túas mans. As regras son sinxelas. Cada equipo terá 90 segundos para responder o maior número de preguntas sobre os obxectivos de desenvolvemento sostible. Cada resposta correcta suma 20 puntos. Se non sabedes a resposta, podedes dicir paso para pasar á seguinte pregunta. E podedes consultar entre vós, pero só un do equipo poderá contestar. Antes de nada, vamos a hacer un pequeno sorteo para escoller. Como vedes, temos 2 sobres, o sobre A e o sobre B, pero primeiro temos que decidir que equipo ten o privilexio de poder escoller primeiro. Entón, vou vos pedir que pensedes no número de 1 ao 5 que eu teño anotado aquí dentro deste papeliño. Parece un mago que está facendo o truco. Pensade, un número de 1 ao 5. Por cortesía, se me permitides, vamos a deixar os da Estrada que respondan primeiro. Decideme un número de 1 ao 5. 3. O 3, vale. Aquí, o Roque, un número de 1 ao 5? O 5. O 5. Abro papel, bueno, pues ve, e o número 5, entón, vamos a comezar co equipo de Fene, que van ser os primeiros en escoller sobre. Roque, dime, opción A ou opción B? B.
Opción B. Vamos ca opción B e guardamos a opción A para o equipo do IES Manuel García Barros. Ben, Roque va ser o portavoz do equipo, non? Bien, vamos alá. Imos coas preguntas. Estamos listos e listas? Comezamos co tempo nas túas mans. Vamos alá, a quitar todas as preguntas. Empezamos o concurso. Adiante cronómetro. Cal é o objetivo principal do ODS 13? O objetivo principal do ODS 13 é a protección e conservación dos ecosistemas terrestres. Non é correcta. Acción polo clima. Vamos, seguinte pregunta. Os casos de paludismo ou malaria aumentaron ou diminuíron nos 2 últimos anos? Aumentaron. Aumentaron, correcta. O futuro é teu. En que parte do mundo están os 4/5 da poboación mundial que vive sen electricidade? Na África subsahariana. Correcto. Unha de cada cantas mulleres no mundo casa antes dos 18 anos? 2. Unha de cada 5. Que porcentaxe de poboación mundial sofre actualmente unha escaseza de auga grave durante polo menos un mes ao ano? Sobre o 30%. Non é correcto, o 50%. O acceso á auga potable é ou non é un dereito humano? É un dereito humano. Correcto. Cita unha das funcións esenciais dos océanos. Absorber emisións de CO2 ou reducir a contaminación? Absorber emisións de CO2. Correcto. Cantas persoas do mundo dependen dos bosques para o seu sustento? Mais ou menos de 1.000 millóns. Máis. Máis de 1.000 millóns, correcto. Cal é unha das principais ameazas para as selvas tropicais? A deforestación. A deforestación. Que día é o Día Internacional da Muller? 8 de marzo. Correcto. Cal é o refugallo máis dañino para os océanos? Os plásticos. Plásticos. Correcto. Nomea polo menos un efecto de malnutrición na infancia. Tempo. Bueno, aquí é que me daba unha caldeira de traballo, porque a verdade é que a que ritmo eu iba lendo e a que ritmo iba respostando Roque. Bastante nivel, Roque, bastante nivel do grupo de Moitas CN. gracias. Nada, a ti. E que lección xa me acabas de dar, sabe, así de primeiras. Ben, imos agora a facer o grupo da Estrada, imos co Manuel García Barros, co sobre A. Con calma, vamos, porque temos unha persona que aquí está facendo reconto de todas as respostas correctas ou incorrectas e se está pasando canutas porque respondedes a toda velocidade e vai, está pasando moi mal que a notaria que xa temos catalogada como notaria. Bueno, tedes un portavoz designado no grupo da Estrada. Quen vai ser o que responda as preguntas? Dani, Manuel ou Luciana? Eu. Quen responde as preguntas? Quen vai ser o portavoz? Eu. Vale, Manuel. Moi ben, Manuel. Vale, pois imos respondendo alto e claro, por favor, para que poidamos escoitar ben e vamos comezar. Tempo. Que se considera pobreza extrema? Non ter auga nin comida. Non é correcto, feito de sobrevivir con menos de $2,15 por persona ao día. Cal é o objetivo principal do ODS 4? Acceso a unha educación de calidade. Inclusiva, correcto. Pregunta 3. Que porcentaxe da poboación mundial non ten acceso a auga potable segura? O 50. Non, o 25% aproximadamente. Nos países enriquecidos as mulleres cobran máis, menos ou o mesmo que os homes? O mesmo. Non, menos. Cal é a Organización de Nacións Unidas que lidera o esforzo internacional para por fin a fame no mundo? Paso. Cantos millóns de nenos e nenas non asisten á escola hoxe en día? Paso. Que país lidera a produción de enerxía solar? Paso. Desde o ano 2015, o acceso aos servizos sanitarios esenciais no mundo acelerouse ou retardouse? Acelerouse. Acelerouse, correcto. Unha de cada cantas persoas enfróntase a unha inseguridade alimentaria grave no mundo? Unha de cantas? Unha de cada 3. Correcto. O gas butano é ou non é considerado como unha fonte de enerxía limpa? Sí. Non é correcto. Tempo. Moi ben. Xa están facendo o reconto, estamos mirando agora como está, deixaremos ordenar un poquinho por aquí como están as preguntas. Pasamos ás respostas correctas,
do equipo de Fene, que foi primeiro en respostar, 8 respostas correctas, polo tanto, 160 puntos. E no equipo do IES Manuel García Barros, 3 respostas correctas, 60 puntos en total. Ben, un aplauso para el Bella, que isto foi un esforzo bastante grande, caramba, que estivestes aquí pelexando. Moi ben, xa temos pasada a primeira prova. Que tal foi este estreno en probas? Vamos ben? Como vos sentides? Un poquinho máis de confianza, veña. Ben, Por lo menos intenta de pasalo ben. Eu fun millor do que esperaba, a verdade. Sí, foi mellor. Veña, Manuel, non desanimes, que isto se acaba de empezar. Non acaba máis que arrancar. Ben, xa fixemos este reconto express. Agora vamos pasar o que a segunda proba. Imos alá. Acordadevos que este tempo... Mira, se estou agora nisto na resposta correcta que imos... Só me acaba de liar os folios do guión. Me acaba de liar agora os folios do guión. Sí. Estamos agora da suma polo planeta. Na suma polo planeta, os primeiros en escoller vai ser o grupo do IES Manuel García Barros, vale? Temos nestes momentos unha proba que terá cada equipo, teredes 5 preguntas. Esta vez teredes 4 opcións de resposta e un máximo de 5 segundos para responder cada pregunta. Pero atención, porque se fallades, o equipo contrario terá a oportunidade de responder por vos e levar 10 puntos por pregunta. Primeiro, faremos as 5 preguntas a un equipo e despois as outras 5 ao equipo contrario. Tedes que estar moi atentos, os dous equipos, para poder responder en caso de que o contrario falle a súa resposta. Se acertades esa pregunta, pasamos a seguinte. E se fallades, rebote. Despois, volvemos ao equipo. Ou seja que sumades 20 puntos por cada pregunta correcta e se fallades e lle dades rebote ao outro equipo, ese outro equipo pode sumar 10 puntos. Temos claro como son as normas destas de suma polo planeta. Ben, pois imos comezar co IES Manuel García Barros. Quen decidimos de portavoz? Segue sendo Manuel ou temos outro portavoz para esta proba? Vale, Dani. Moi ben, Dani. Escólleme. Sobre A ou sobre B? B. O B. Vamos co opción B. E entón, preparados? Preparados na estrada? Sí. Unha das metas do ODS 11, Cidades Sostibles para o ano 2030, é proporcionar acceso universal a zonas verdes e espazos públicos. Con que características? A. Amplos e luminosos. B. Ricos en biodiversidade. C. Seguros, inclusivos e accesibles. D. Con moitos parques infantís. Tempo. A. Non, a resposta correcta é a... Hai rebote, perdón. Hai rebote. A C. Non cheguei a decir a resposta correcta. Estamos ben. Venga, vamos alá. Segunda pregunta. Cal é o obxectivo principal do ODS 7? A. Garantir o acceso universal á enerxía alcanzable, segura e sostible. B. Promover o crecemento económico inclusivo e sostible. C. Reducir a desigualdade en e entre os países. D. Por fin a fame. Responde o IES Manuel García Barros. Cal é a resposta? C. Resposta C. Non é correcto. Rebote. Sí, é a resposta. Imos coa seguinte pregunta. Que organismo internacional promove o traballo decente? A. A UNESCO. B. UNICEF. C. A OIT ou D. MINURSO. Desde a estrada respondemos? C. C. Correcto. Seguinte pregunta. Os científicos afirman que a falta de acción para manter a temperatura do planeta podería supor que A. Algúnas nacións non tivesen acceso á auga. B. Algúnas nacións desaparecesen pola subida do nivel do mar. C. O 45% da poboación mundial teña que emigrar. D. As 3 respostas son válidas. Cal é a resposta correcta, Estrada? A. Non, rebote. A D. D de dedo. Sí. Tampouco, a resposta correcta era B. Algúnas nacións desaparecen pola subida do nivel do mar.
Imos coa quinta e última pregunta. Segundo o ODS 17, alianzas para lograr os ODS que se necesita para obter os recursos necesarios para financiar o desenvolvemento sostible. A. Limitar a axuda financeira a sectores específicos. B. Reducir o investimento en países ricos e aumentar a dos que están en vía de desenvolvemento. C. Fomentar o uso de criptomonedas como Bitcoin. Ou D. Aumentar a cooperación internacional e os sistemas fiscais xustos. Adiante. B. B de Barcelona. Non é correcta. Rebote. D, de dedo. D de dedo. Aumentar a cooperación internacional e os sistemas fiscais xustos. E así rematamos o que é a quenda do IES Manuel García Barros, coa opción B das preguntas de o futuro é teu suma polo planeta. E agora pasamos á opción A, que é que lle toca Ben, ánimo. ao grupo de Fene. Non facemos aínda o reconto de puntos, facémolo despois unha vez rematada a prova. Atentos na estrada, porque pode haber rebote, vale? Que os de Fene están bastante ben animados e bastante ben avanzados, temos a posibilidade de rebote. Ben, vamos a poñer primeiro a pantalla. Ben, estamos listos? Sí. Veña, ala imos coas preguntas. As cidades ocupan só o 3% da superficie da Terra, pero representan A, o 20% de emisións de dióxido de carbono, B, o 40% de emisións de dióxido de carbono, C, o 70% de emisións de dióxido de carbono ou D, o 80% de emisións de dióxido de carbono. Eu diría que a D. A D, rebote. Non é correcto, rebote para a estrada. Cal decides? A B. A B, non, a resposta correcta era a opción C, o 70% de emisións de dióxido de carbono. Segunda pregunta. Que factor contribúe ao aumento da fame no mundo? A. Conflitos e cambio climático. B. Superproducción de alimentos. C. Pegada ecolóxica do comercio. D. O aumento das zonas naturais protegidas. A. A. Resposta correcta. Imos coa seguinte pregunta. Cal é o obxectivo principal do ODS 3? Reducir as desigualdades económicas. B. Garantir unha vida sa e promover o benestar. C. Fomentar o traballo decente e o crecemento económico. D. Garantir a disponibilidade de auga e a súa xestión. B. Correcto, opción B. Seguinte pregunta. Imos ca pregunta 4. Pasamos a seguinte. En todo o mundo, cantas persoas non teñen acceso á auga potable? A. 8 millóns. B. 80 millóns. C. 800 millóns. Ou D. 8.000 millóns. Eu diría que a C. A C, correcta, 800 millóns. E última pregunta. Que porcentaxe de mulleres no mundo sufriu violencia de xénero? A, o 10%, B, o 20%, C, o 30% ou D, o 40%. A C. A C, correcto, o 30%. E así rematamos o que é a proba do Suma polo Planeta. Facemos reconto, temos polo equipo de Fene 4 respostas correctas máis 3 rebotes aproveitados, un total de 110 puntos nesta proba que sumados os 160 anteriores dalle un total de 270 puntos para o IES de Fene. E no tocante de estrada foi unha resposta correcta, sumou 20 puntos, ten un total de puntuación de 80 puntos. E pasados así, feitos o reconto, pasamos á terceira e penúltima proba. Chámase Pasa ODS. Explicamos-vos a mecánica. Os dous equipos terán que responder preguntas relacionadas con todos os obxectivos de desenvolvemento sostible. Polo tanto, 17 preguntas para cada equipo. Unha para cada ODS. E iremos por orde. Do 1 ao 17. Do ODS 1 ao ODS 17. Pero, ollo, se cada resposta acertada suma 20 puntos, cada resposta incorrecta resta 5 puntos. Nesta sí que restamos. Tamén tedes a opción de pasar. É dicir, non hai por que responder obrigatoriamente. Podemos pasar. Nese caso, nin se sumaría, nin se restarían puntos. Se un equipo responde de forma correcta as 17 preguntas do rosco, leva, ademais, un extra de 50 puntos a sumar ao seu marcador. Un apuntamento importante. Hai preguntas que só teñen unha resposta correcta, pero hai outras
que poden ter varias respostas válidas. E é necesario que o equipo diga unha delas. Con unha delas xa é válido. E outro apuntamento tamén. O rosco dará só unha volta. É dicir, unha vez realizadas as 17 preguntas, non se volva as preguntas que o equipo pasou anteriormente. Cando cada equipo finalice, se tivo algunhas respostas incorrectas, iremos dicindo as respostas correctas en cada caso. Todo claro? Sí. Ben, pois vamos a empezar. Agora tócalle escoller o IES de Fene que sobre queremos. Opción A ou B? O B. O B. Vamos ca opción B. E ora, eu asegurándome de que a B, collo, abro, porque teño as miñas limitacións, sabe? Vamos alá. Estamos listos? O DS1. Menciona unha das 3 causas de pobreza que se sinalan polas Nacións Unidas. Paso DS. Paso DS. Ao redor de que porcentaxe continúa a prevalencia da anemia en mulleres de 15 a 49 anos? Paso DS. Cal é o organismo da ONU que se ocupa das accións relacionadas coa saúde? Paso DS. Que porcentaxe de países non alcanzou a paridade de xénero en educación primaria? Paso DS. No mercado laboral mundial, canto gañan menos as mulleres que os homes en porcentaxe? Paso DS. No ano 2022, cantas persoas continuaban carecendo dunha instalación básica para lavarse as mans? Paso DS. Entre o 2017 e 2021, o financiamento público internacional para a enerxía non contaminante nos países en desenvolvemento, aumentou ou diminuiu? Aumentou. Non é correcta, diminuiu. Menciona unha das consecuencias dun crecemento económico inclusivo e sostivo entre as sinaladas polas Nacións Unidas. Paso DS. Cantas toneladas métricas de emisións de CO2 se alcanzaron en 2022? 4,5 millóns. Non, 36.800 millóns. Que proporción de persoas no mundo sufriu algún tipo de discriminación? Paso DS. En que continente a calidade do aire dos povos é peor que nas cidades? Asia. Correcto. Adoptar unha economía circular implica deseñar produtos con determinadas características. Menciona unha das indicadas por Nacións Unidas. Paso DS. Para limitar o quecemento global a 1,5 grados centígrados por encima dos niveis preindustriais, en que proporción deben reducirse as emisións para 2030? O 30%. Non, case a metade, o 45%. Aproximadamente, en que porcentaxe respecto da época preindustrial é máis acedo o pH do océano? Paso DS. O mundo enfróntase actualmente o maior evento de extinción. Desde cando? Dende que se teñen rexistros. Considérase desde a desaparición ou extinción dos dinosaurios. Menciona un valor ou principio promovido polo ODS 16, paz, xustiza e institucións sólidas. Paso DS. E rematamos, a axuda oficial ao desenvolvemento neta aumentou ou diminuiu en 2022 respecto a 2021? Diminuíu. Incorrecto, aumentou. Pasamos ao rosco, que sabemos que non é nada doado, este rosco non é nada doado, do equipo do IES de Fene. E agora imos co equipo do IES Manuel García Barros. A quen temos de portavoz nesta proba? A min. Vale, Manuel, temos de portavoz a Manuel. Estamos preparados. Lembrade, se respostades de forma incorrecta, detrae puntos, podedes pasar da resposta se non as sabedes. Vale, son 17 preguntas. E se hai algunha se hai máis de unha opción válida, pensai que con unha é suficiente. Empezamos? Imos alá. A carencia material severa afecta en España máis a homes ou a mulleres? A mulleres. Correcto. Cantas persoas no mundo prevese que sufran de fame en 2030? 15%. No, en porcentaxe en número, non en porcentaxe. Máis de 600 millóns. Cantas persoas do mundo foron empuxadas á pobreza extrema por ter que afrontar os seus gastos sanitarios? Paso.
Para 2030, cantos nenos e mozos estímase que non asistirán á escola? En 300 número. millones. Cantos? 300 millóns. Correcto, 84 millóns. Menciona un obstáculo importante para a consecución do ODS 5, igualdade de xénero, entre os mencionados polas Nacións Unidas. Igualdade de género. Non é ninguna desas opcións. Imos alá. Ademais de para a saúde, menciona un factor que pode garantir o acceso á auga, segundo o recollido por Nacións Unidas no ODS 6, auga limpa e saneamento. Paso. Que porcentaxe das emisións de gases de efecto invernadoiro representa o consumo de enerxía? Paso. Que significa traballo decente? Menciona un factor ou elemento que o defina segundo Nacións Unidas. Máis de 1.500 euros de salario. Non, oportunidades para todos para conseguir, seguridade no lugar de traballo e millores perspectivas de desenvolvemento. Estas eran as opcións. Imos co ODS 9. Menciona unha acción esencial para alcanzar o ODS 9, industria, innovación e infraestructura en 2030. Paso. Menciona unha consecuencia da desigualdade entre as sinaladas polas Nacións Unidas. Paso. Non son nada fáciles. Segundo datos do 2020, cantas persoas se estima que viven no mundo en barrios marxinais ou en condicións similares? En número. Paso. Menciona un elemento que deben promover as políticas gubernamentais para conseguir o ODS 12, produción e consumo responsable. Paso. Menciona un efecto que pode provocar o cambio climático entre os sinalados por Nacións Unidas. Efecto invernadoiro. Efecto invernadoiro, pois é que non teño entre as moitas opcións que dan, non está o efecto invernadoiro contemplado. Que porcentaxe da auga da Terra conteñen os océanos? 70. O 97%, incorrecto. O ODS 15, Vida de Ecosistemas Terrestres, sinala na súa presentación que os ecosistemas forestais teñen diversos valores de 3 tipos diferentes. Menciona un destes 3 tipos. Paso. Que conflicto xerou que o número de montes de civís causadas por conflitos aumentase en máis de 50% en 2022? Paso. Menciona un dos factores que agrave o aumento da débeda externa dos países en desenvolvemento entre os sinalados por Nacións Unidas. Paso. Rematado o tempo, esta proba é durísima. Xa non para mí, digo para os cativos que estade respondendo a moitas nas outras probas, sin embargo, nestas vamos facer o reconto na primeira tandada, que foi do equipo de Fene. Foron unha resposta correcta e 5 respostas incorrectas. Por lo tanto, te traense 5 puntos que do total lle quedan 265 puntos. No caso do IES Manuel García Ros de Estrada, temos unha resposta correcta e 6 respostas incorrectas. Restaránselle 10 puntos, no total de puntuación levades 70 puntos. Ben, agora un momento de descanso, de respirar, vamos pasar de proba, vamos ir ao que é a última proba. Imos a mitos e verdades. Vamos a explicar primeiro as regras desta proba, vale? Faremos vos 10 preguntas por equipo, unha a unha, ata completar as 10, para as que teredes que indicar se son verdadeiras ou falsas. Teredes 5 segundos para responder cada unha delas e non cambiaremos de equipo ata que se termine a rolda de preguntas, é dicir, non hai opción de rebote. Por cada resposta correcta corresponderán vos 20 puntos. As respostas incorrectas restarán 5 puntos. Un dato importante, que é a diferencia coas outras probas, nesta proba non haberá opción de pasar. Polo tanto, todas as preguntas haberá que contestalas. Nesta proba hai unha bonificación especial.
Se todas as preguntas son contestadas correctamente, neste caso, aplicarásemos unha bonificación de 30 puntos. Quedou claro? Temos algunha dúbida? Ben, pois imos alá. Comezamos co IES Manuel García Barros, que escolle que sobrequere. Opción A ou opción B? Opción A. Opción A. E a quen nomeamos de portavoz nesta proba? A mí. Luciana. Moi ben, Luciana. Preparada? Sí. Estás preparada, Luciana? Pois lembra, vamos dar 5 segundos para poder respostar e hai que respostar a cada pregunta, vale? Vamos alá. Preparamos o cronómetro, imos alá. A igualdade e a calidade que consiste en dar a cada persoa o que se merece en función dos seus méritos ou condicións. Verdadeiro ou falso? Falso. Correcto. Seguinte pregunta. Algúns povos rurais en Asia experimentan unha calidade do aire peor que nas cidades. Verdadeiro ou falso? Verdadero. Correcto. A mellor maneira de asegurarse de que un produto é de comercio xusto é verificar a presenza dun selo oficial de comercio xusto ou unha etiqueta específica que proveña dunha organización de confianza. Verdadeiro ou falso? Verdadero. Correcto. Todos os países do mundo están de acordo en que o quencemento global é unha prioridade que hai que solucionar. Verdadeiro ou falso? Verdadero. Falso. A investigación científica ten identificado máis dun 50% de especies que habitan os océanos. Verdadeiro ou falso? Verdadero. Falso. A meta número 7 do ODS establece a meta número 7 do ODS, número 15, porque estamos un pouco enredados cos números, a meta número 7 do ODS 15 establece adoptar medidas urxentes para fomentar a caza furtiva e o tráfico de especies protegidas de flora e fauna. É verdadeiro ou é falso? Falso. Correcto, é falso. Estímase que si seguen as políticas anuais, o matrimonio infantil terá desaparecido en 20 anos. É verdadeiro ou é falso? Falso. Falso, correcto. A economía circular refírese á economía e o diñeiro xerado polo sector do automóvil. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. En 2020, aproximadamente 800 mulleres morreron cada día a consecuencia do embarazo ou do parto en todo o mundo. Unha muller cada 2 minutos. É verdadeiro ou é falso? Falso. Non, é verdadeiro. Impulsado pola ONU, cada 19 de novembro celébrase o Día Mundial do Retrete. É verdadeiro ou falso? Verdadero. Pois é verdadeiro. E rematamos así as 10 preguntas. Que tal, Luciana? Bien. Moi ben. Creo que estuvo moi ben traballada esta proba. Gracias. Imos agora co equipo de Fene. Roque, temos che aí preparado? Sí. Estás preparado, moi ben. Imos alá. Acórdate, Roque, hai que responder a todas as preguntas. Sí. Vale? E eu xa vos vou dicindo se é verdadeiro ou é falso. Temos puntuación e temos penalización se erramos. Roque, listo, imos alá. O consumo de enerxía segue sendo a principal causa do cambio climático, xa que representa ao redor do 60% das emisións mundiais de gases de efecto invernadoiro. É verdadeiro ou é falso? Verdadeiro. Verdadeiro. O concepto de malnutrición refírese a poboacións que non realizan un número de 3 comidas diarias. Verdadeiro ou falso? Falso. É falso. O concepto refírese a que o que se come non achega todos os nutrientes necesarios para manter a saúde. Imos ca terceira pregunta. De media, cada persoa no mundo tira 120 kilos de comida ao lixo ao ano. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. Cuarta pregunta. Calcúlase que cada vez que nos lavamos os dentes utilizamos 3 litros de auga. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. Os cálculos estiman que gastamos 30 litros de auga. Pregunta número 5. O organismo constituído por científicos de todo o mundo que estudan o cambio climático e fan recomendacións chámase o Grupo Intergobernamental de Expertos para un Planeta Sostible. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. Realmente se chama Grupo Intergubernamental de Expertos sobre o Cambio Climático.
Sexta pregunta. A anemia, que non se conseguiu reducir no mundo desde o ano 2000, é un problema que afecta exclusivamente ás mulleres por falta de proteína durante o embarazo. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. É unha enfermidade que pode afectar a todas as persoas, caracterizada por unha diminución na cantidade de glóbulos vermellos ou hemoglobina no sangue, moitas veces debido a malnutrición. Imos co sexta. A eutrofización costeira é un proceso de contaminación das augas que xera a proliferación de algas e a morte de crustáceos. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. Pregunta número 8. Estímase que case a metade da poboación mundial carece de asistencia sanitaria. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. Se non se toman medidas no 2030, 184 millóns de nenos e nenas, e mozos e mozas, non asistirán á escola. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Non, é falso. Serán 84 millóns. E imos coa última pregunta. Paradoxalmente, a COVID-19 mellorou as capacidades de aprendizaxe dos nenos e nenas, xa que tiveron que desenvolverse con autonomía na casa. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. A COVID-19 agravou a situación causando perdas de aprendizaxe no 80%. E con isto chegamos ao final das probas. Que tal? Como vamos? Vamos a facer un pequeno reconto a ver como estamos. Temos do primeiro do equipo de Fene, que foi o segundo respostar. Vamos co equipo de Fene. Tivo 9 respostas correctas. É unha resposta incorrecta. Polo tanto, acabou sumando 175 puntos nesta proba, que, sumados ao total, 440 puntos. No equipo do IES Manuel García Barros, 7 respostas correctas, 3 respostas incorrectas, 125 puntos que sumades nesta proba, co cal quedades con 195 puntos en total. As probas que chegaron ao final, lembramos que contamos con dous equipos fantásticos que temos que recoñecer que fixeron un traballo previo de preparación destas probas, que son o IES Manuel García Barros, representados por Dani, Manuel e Luciana, e o IES de Fene, representados por Roque, Martina e Eduardo, que se enfrontaron neste primeiro programa que desenvolvemos desde aquí de O Futuro é Teu, o primeiro concurso radiofónico estatal sobre os ODS impulsados por EMUGA, as emisoras municipais de Galicia, a EMA Radio Televisión de Andalucía, a rede de emisoras comunitarias a nivel estatal e a Radio Televisión Cardedeu en Cataluña. Desde Estradas, con este rapaces temos por aí a Pablo, que está facendo os traballos de intendencia, de asesoramento, de axuda, e aquí temos a Ana, que nos está tamén botando unha man. Parabéns a todos. Agora, co reconto definitivo, e que pasa a final galega, temos o IES de Fene con 440 puntos e o IES Manuel García Barros da Estrada con 195 puntos. Polo tanto, pasa a gran final o IES de Fene, representado por Roque, Martina e Eduardo. Un aplauso para eles, que fallaron. E un aplauso tamén para o IES Manuel García Barros da Estrada, polo moito e moi ben que traballastes e que preparastes estas probas. Ben, os defendes son os ganadores desta edición e como campións pasaredes a seguinte final, a galega, polo tanto, para vos non hai descanso. Moitísima sorte. Esperamos que todos os que pasades, os que non pasarades as probas, que gozarades desta experiencia. Atoparemos moi pronto aquí, na final galega, onde coñeceremos o equipo que representará a Galicia na gran final estatal. Grazas a todos, a todas, por acompañarnos e ata a próxima.